No, espera. Este que vedes aquí é un monstro de cores. Pero hoxe non sei que lle pasa. Estáse levantando así raro, confundido. É que non sabe nin el moi ben o que lle pasa. Eu creo que xa se volveu liar. Ai, non hai maneira de que aprenda, Menudo lío ten feito coas emocións. É que as ten así, todas revoltas, e é que así non funcionan, home. O que tens que facer é separalas e colocar cada unha no seu sitio. Eu creo que os nenos e as nenas da escola